A iso que imos gravar, non? Hola, Fede. Sí. Ya está. Vale. Pero vas a falar. Voy a falar. Performance. Bueno, imos empezando. Ben, pois nada, bo día a todas e a todas. Prazer para min presentarvos o profesor Ruiz Farías. Ruiz Farías docente na Universidade Nacional San Martín de Bos Aires, e membro do CONICET, que ali unha sorte de equipos científicas. O profesor Ruiz Farías ten un percurso galaico-argentino, é de orixe galega. Estudou na Universidade de Bos Aires, doutorouse aquí na USC, hai xa 10 anos, 11 anos, realmente. Unha tese sobre migración galega no sur da provincia de Bos Aires, entre finais do século XIX e 1950 aproximadamente, a tese baixo a miña dirección. O profesor Ruiz Farías, por iso, mantívose sempre no eido dos estudos migratorios, ten publicado diversos sobre esta cuestión, tanto sobre o tema directamente relacionado coa súa tese como sobre outros colaterais. Podemos citar, por exemplo, a súa edición do volume colectivo Buenos Aires Galega, en castelán, Bos Aires Galega, como publicado en galego, entre outros, hoxe nos vai presentar unha parte do seu proxecto, dos seus intereses de investigación en curso, que vai precisamente sobre o exilio galego na Argentina despois do 36, en outras liñas, como o que é a experiencia das mulleres inmigrantes galegas na Argentina, personalizado ademais nun persoaxe do que sabemos menos do que queremos saber, que é precisamente o doutor Gumersindo Sánchez Quisano, que vai ser o profesor Ruiz Farías que nos vai alumear sobre a cuestión. Moitas grazas, Rubén. Vale, muchas gracias, José Manuel. Perdón, ¿manteño o cubrebocas o puedo quitarlo? Teóricamente non debería ser. Non debería, vale, mellor para así, como esto vai quedar grabado, asustase menos a xente. Pero que en outros países quizás esa está, pero aquí seguimos con esta. Vale. Bueno, pues muchas gracias. Nada, me formei como investigador ya hai tempo, falando para ustedes. Además, a verdade é que unha das primeiras veces que eu fago en galego, é dicir, verdade, se non me fago de un xeito moi pulido, mas tiña este, como dicimos no Río da Plata, este berretín de facelo na lingua da miña nai. Ben, como decía o doutor Núñez Seixas, vou falar un pouco sobre o exilio científico republicano español da Guerra Civil. Vou ir do xeral ao particular para tocar un pouco o caso do doutor Gumersindo Sánchez Quisano. Canto tempo teño para falar? Máis ou menos? 3 horas. 3 horas, genial. No, o normal, Luis, non sei, 45 o 50 minutos. Vale. Es que fin dicir unha presentación que durante o su período de doutoramento a Marías me mandaba como 5 ou 6 preguntas diarias. A universidade baixou a 5 ou 6 semanais. Nese aspecto non é sempre hacer. Sí. Bueno, moitas grazas por ese espaldarazo que me dá moita confianza para comenzar a falar. Nada, todos sabedes que o exilio republicano, inda que iniciou no mesmo momento que comenzaba o golpe de Estado en julio de 36, tuvo a súa expresión masiva co fundimento da Frente de Cataluña a comenzos do ano 39. Tamén é público notorio que a composición social dos exiliados españois non era un reflexo da sociedade peninsular da época, sino que estaban sobre-representadas as persoas do sector secundario, e sobre todo aqueles que, nun sentido amplo, poderíamos denominar os intelectuais, ¿no? As investigacións sobre, por exemplo, a xente censada nos campos de refugiados franceses
a mediados del año 39, amosa a presencia de un porcentaje muy pequeño, alrededor de un porcento total de esos cientos de miles de exiliados, que compuesto por intelectuales en el sentido de que eran científicos, arquitectos, ingenieros, artistas, filósofos, pedagogos, periodistas, literatos, en fin, una proporción muy pequeña do exilio, pero que estaba llamada a desenvolver un protagonismo realmente muy importante no conjunto do exilio. Eu en particular quisiera falar un pouco do que pasou con aqueles que, en sentido estricto, podríamos chamar científicos. Estamos a falar máis ou menos de 5.000 persoas, pero 5.000 persoas que non parece un número moi tan grande, pero que forman, na grande parte dos casos, a nata daquilo que foi a Edade de Plata da ciencia española, máis ou menos entre comenzos do século e o final da Guerra Civil. Esas personas fueron acollidas inicialmente por diversos países europeos, mas na mayor parte de los casos esa fue una estancia temporal, siendo su destino definitivo otros países del continente americano, nomeadamente México, ¿no? Un país que incorporó a mayor cantidad de científicos españoles, inda que también fue notable la cantidad que llegó a otros países como los Estados Unidos, y también Argentina, Chile, Colombia, Cuba, Venezuela. ¿Y por qué los acogieron? Bueno, simplemente porque eran por lo general personas de prestigio internacional, da sua valía tenían buen conocimiento en los medios locales, y además muchas veces tenían relaciones personales con profesores nativos o españoles asentados ya en esos países. En este contexto, eu vou falar da Argentina, que se cadra a nación hispanoamericana que ha mantido una vinculación más estrecha con España no decurso dos últimos 2 séculos, e que na coyuntura do exilio llegó a ser un destino muchas veces preferible sobre otros estados hispanoamericanos. ¿Por qué? Porque para muchos exiliados en general, intelectuales y científicos en particular, sobrevaba en él varios elementos. O mito da riqueza do país, do seu desenvolvimento cultural, lógicamente a atracción que exercía a longa tradición migratoria. Argentina é, no balance, o país que máis inmigración peninsular recibira en América, no balance, quero decir, los últimos 2 séculos, pero tamén por la ayuda prestada durante la guerra. A sociedade argentina, non únicamente a enorme colonia española, mobilizouse ao longo do conflicto para apoiar o goberno da República, en la que tamén, como están amosando agora mesmo algunas investigacións en curso, tamén os rebeldes tiveron os apoios. A riqueza dos vínculos culturais, los contactos comerciais, e incluso, en un dato menor, o idioma compartido. O feito que se falara castelán, todos esos elementos convertían a Argentina en una meta desellada, máis aló das declaracións do goberno argentino rexeitando o ingreso de exiliados españoles. Hai que remarcar iso porque realmente los españoles republicanos fueron considerados indesechables, casi con esas palabras, por su a veces real, a veces teórica ideología de izquierda, por su carácter amenazador. Y los mecanismos de control migratorio fueron intensificados para evitar su infiltración. De feito, fai non moito tempo, 10 anos ou se cadra un pouco menos, foi como una gran novidad en Argentina a aparición de esas ordes secretas do presidente Roberto Ortiz, emitidas aos consulados e as embaixadas argentinas en Europa, insistindo sobre a necesidade de evitar a cualquier custo o ingreso de xudeus centroeuropeos e españois republicanos. Digo que foi presentada unha gran novidade cando en realidade a colega, por desgracia ya non está conozco, Dora Schwarzen ya había amosado eso claramente fai moito tempo.
Mas, a pesar de que o governo argentino desenvolver una política claramente restrictiva, de claro rechazo, de claro rejeitamento de cara a esos exiliados, a realidade é que o país rematou por ser o maior destino dos exiliados españoles en América despois de México, sendo máis ou menos, o número é realmente moi impreciso, pero entre 2.500 e 10.000 entre exiliados republicanos estricto sensu e antifranquistas que chegaron ao país, incluso despois do ano 46, cando volveu a estar en vigor a Lei Migratoria Española do ano 24. ¿Cómo llegaron? Bueno, a diferencia del caso mexicano, más una vez, no encontraron gran ayuda oficial, es decir, o SERE e a CARE non existieron para os que viajaban ao sur do continente, sino que os que tomaron o camino do Río da Prata tuvieron que afrontar una empresa que foi básicamente individual, que tivo itinerarios múltiples, en la que básicamente tuvieron que, con diferentes estrategias para ingresar al país, tuvieron también que apelar a sus recursos propios u otro tipo de mecanismos. A grande parte de ellos llegó a Argentina e ingresó ao territorio argentino como turistas o antiguos residentes. Un dato que é, sobre todo, relevante e pertinente pensando no caso do exilio galego propiamente dito. Moitos exiliados galegos na Argentina tiñan nacido no país. Para poner un exemplo célebre, Luis Seoane, que era tan galego que tiña nacido en Buenos Aires, como corresponde, ¿no? Supongo. Apelaron a esas condiciones, los contactos con individuos de Argentina, sean de la colectividad española o galega, o sean argentinos criollos. ¿Para qué? Para conseguir la documentación necesaria para ingresar, para conseguir contratos de trabajo reales o ficticios. En cualquier caso, como ten remarcado non hai moito tempo outra colega, Bárbara Ortuño, que tamén pasou por as aulas desta universidade, a intervención de familiares e de coñecidos, sexan españois ou argentinos, foi, sen dúbida, o factor determinante para a entrada do exilio republicano no país. O momento de estopar o conflicto, Argentina, xa que estamos a falar do exilio científico, hai que dicir que na Argentina existían 5 universidades, todas elas de carácter nacional, ainda non existían universidades privadas. A primeira de todas, a de Córdoba, fundada no século XVII, unha das primeiras do continente americano, e logo as de Buenos Aires, La Plata, el Litoral e Tucumán, excepto a Universidade Porteña, todas do século XX. E poucos días antes de que rematara o conflicto, sumouse unha universidade máis, a que vou falar máis devagar, que é a Universidade Nacional de Cuyo, cuya sede principal estaba na cidade de Mendoza, é dicir, a 1.200 kilómetros de Buenos Aires, pegada á cordillera dos Andes. Hai que dicir tamén que no marco da reforma universitaria do ano 18, un movimento de reforma moi importante que, comenzando en Córdoba, acadou non só a Argentina, senón boa parte do continente americano, esas casas de estudios fixeron un esforzo importante para convertirse en centros de investigación científica ao mesmo tempo que xa eran un ámbito de formación profesional. Esa insistencia no feito de que a universidade fora un lugar de formación científica foi un principio que aglutinou a grande parte da dirigencia reformista e que se prolongou ao longo da década do 20 e máis da década do 30. Así mesmo, ese intento de modificar o perfil do profesorado fixo que desde temprano existira a necesidade de contratar docentes no exterior, porque non se acadaban na Argentina, porque non existían esas especialidades na Argentina. E de feito, como ten amosado outro colega, neste caso argentino, Pablo Buchbinder, que tamén estivo alguna vez nesta universidade, no proceso de institucionalización de actividade científica na Argentina e de creación dunha comunidade de investigadores, o papel xogado dende os últimos anos da década do 30 polos exiliados españois e italianos foi realmente fundamental. No caso dos expatriados que chegaban dende a península,
hubo sin duda un feito, que facilitou esa situación, é que moitos deles já coñecían o seu lugar de destino, a súa terra do exilio. Por qué? Porque en anos anteriores tiñan realizadas estanzas de traballo no país. De feito, moitas destas personalidades visitaban periódicamente Argentina e xa existía todo un sistema de redes e de contactos científicos e profesionais que vencellaban ambas as dúas orelas do océano. E isto ten moito que ver con a actuación dunha entidade da sociedade civil creada no ano 1912 por la Comunidade Española en Buenos Aires. Estou a falar, lógicamente, da Institución Cultural Española de Buenos Aires, que fixo posible a creación de todo un tecido de contactos e de redes que conectou o mundo académico español co mundo académico argentino e nomeadamente coa Universidade de Buenos Aires, que era, sen dúbida, a máis grande do país. Unha relación permanente cuyos efectos no mundo académico foron importantes, inda que, sen dúbida, foron ainda máis notables no espazo público, é dicir, a chegada deses científicos españois tivo realmente unha incidencia enorme na esfera pública e fixo moito para levantar a imaxe da ciencia española e de España en xeral. Esta entidade, como eu dicía, foi fundada no ano 12 e levou os seus traballos en un contexto de clara reivindicación da tradición hispánica, asumindo como uno dos seus objetivos principais dar a coñecer na Argentina as investigacións e os estudos científicos e literarios realizados nesta beira do océano. E como fixo? E aí aparece unha herramienta fundamental que foi a Cátedra de Cultura Hispánica que se creou no ano 1915 no ámbito da Universidade de Buenos Aires, máis aló de que logo tivo réplicas noutras cidades do país. Esa cátedra era un espazo de tema libre que tiña que ser ocupada por científicos e eruditos peninsulares. A súa viaxe era sufragada pola Comunidade Española en Buenos Aires, mais a decisión de quenes eran eses eruditos, quenes eran eses profesores, recaía na Junta para a Ampliación de Estudios e Investigaciones Científicas. É dicir, ali hai unha cousa moi importante que o vencello, o fío tendido entre a Universidade de Buenos Aires e a JAE a través da Cultural Española de Buenos Aires, que até o ano 35 financiou de modo regular a viaxe deses científicos a cátedra. Estou a falar de figuras de primeira línea. Cando pensedes na cátedra de Cultura Hispánica da UBA, en eses profesores temos que pensar en filólogos, en filósofos, matemáticos, médicos, físicos, juristas, historiadores, psicoanalistas, neurólogos, a nata da ciencia española da época, por decir 3, 4 nomes, Ortega y Gasset, Blas Cabrera, Pío Río Ortega, María de Maestu, etcétera, etcétera. Ya que falamos en Galicia, Roberto Novoa Santos tamén. Gracias a eso, o prestigio da ciencia española foi cada vez maior no Río da Plata, e sen dúbida hai que aquilatar ese dato para pensar por que tamén o exilio científico español na Argentina tivo tanta importancia, tan grande foi o esforzo de parte de moitos intelectuais académicos argentinos para traer a eses colegas, levar a eses colegas hasta un destino tan distante. E tamén hai que decir que, lógicamente, con todo isto, con toda esta formación de redes, de fíos, de vencellos, a elección, entre comillas, de Argentina como un destino para estes exiliados, máis unha vez, deixa de ser un feito casual, é dicir, ten unha lógica. Agora, para ingresar no país e conseguir un contrato de traballo era necesario contar coa axuda de mediadores locales. E unha vez iniciado o conflicto, a Cultural Española de Buenos Aires creou ou patrocinou, en todo caso, unha Junta Argentina de Ayuda para los Universitarios Españoles,
un tema sobre el que estaba traballando agora mesmo a colega Miranda Lida, que ten feito moita investigación alrededor da actuación da cultura española, e mobilizouse para lograr a contratación de profesionais españoles que seguían en Europa ou que xa estaban en outros destinos americanos, intercedendo, ademais, diante da Dirección Xeral de Migración para facilitar o desembarco. Como dixen fai uns minutos, existían, en teoría, prohibicións respecto a que se visaran os pasaportes desas persoas. Así chegaron ao país unha boa cantidad de intelectuais, algúns xa mencionei, Pío del Río Ortega, María Maestro, pero tamén Ángel Garma, Claudio Sánchez Albornoz, Manuel García Morente, etcétera, etcétera, etcétera. En outros casos, sin embargo, foi a acción individual de intelectuais locales, españoles xa residentes no país, o que fixo posible o ingreso desas persoas e a obtención de contratos de traballo. En calquera caso, eu mencionara a UBA, ¿no? E a existencia da Cátedra de Cultura Hispánica nesa universidade. A UBA era, e ainda é, a principal universidade argentina, e parecía, de algún xeito, natural que nela se insertara unha boa cantidad de exiliados. A realidade, sin embargo, foi moi distinta. De feito, a Universidade de Buenos Aires tivo unha disposición prácticamente nula a incorporar intelectuais españois, ao punto de que se cadra un dos lugares menos propensos a hacerlo, aceptando apenas un moi pequeno número deles. A razón diso, bueno, a UBA era receptora da élite local e nacional, en boa parte conservadora, moitos profesionais da universidade vían os que chegaban como rollos e como agitadores, mas, sobre todo, é moi probable que os sectores profesionais nativos tiveran unha imaxe, que ven asentados na UBA, tiveran unha idea clara da competencia que os colegas españoles representaban para eles. Entón, ademais diso, ao chegar a Buenos Aires, se atoparon con un sistema académico en esa universidade relativamente consolidado e con escasas oportunidades para os recién chegados. Por qué? Porque xa existía toda unha carrera académica con pasos ben estructurados, con un cursus honorum que limitaba as posibilidades de inserción dos estranxeiros e que, antes ben, fortalecía a endogamia e a selección para os novos cargos ou cargos vacantes de aqueles que xa estaban nos chanzos inferiores da xerarquía académica. De xeito que, a pesar de que no ano 38 fíxose unha proposta dende a Cultural Española de Buenos Aires para a creación da Escuela de Altos Estudios Hispánicos no seo da Universidade Porteña, e a idea foi apoiada por moitas personalidades académicas, incluso da vida política argentina, o intento rematou por fracasar. En cambio, e ali imos entrando no tema da Universidade Nacional de Cuyo, o que pasou logo con Sánchez Guisande, a actitude nas universidades do interior foi distinta. Ali, a Institución Cultural Española sí acadou contratos de traballo para outros exiliados e a visa necesaria para o seu ingreso no territorio argentino. Por qué? Porque esas casas de altos estudos, con la excepción da de Córdoba, dende logo, que era do século XVII, eran todas máis novas, eran con unha planta docente de investigación que ainda estaba en proceso de formación. En algunos casos, directamente, acababan de abrir as portas, como mencionei no caso da Universidade Nacional de Cuyo. Andando o tempo, convertéronse en pezas fundamentais para a acollida dos académicos españois. De tal xeito, e a diferencia do caso mexicano, co que adoitase contrastar o que pasou na Argentina, inda que a mitade, máis ou menos, dos intelectuais españois quedaron en Buenos Aires, sexa nas universidades, sexa en outros ámbitos de traballo, a outra mitade radicouse en cidades do interior do país, Rosario, Córdoba, La Plata, Mendoza, Tucumán, es decir, cidades que distaban de Buenos Aires entre 60 e 1700 kilómetros.
con un efecto considerablemente positivo para el desenvolvimiento de algunas ramas de conocimiento en esas nuevas universidades. Desde luego, las oportunidades que cada exiliado tenía ahora de poder integrarse no mundo académico argentino, e sobre isto ten falado muitísimo o doutor Núñez Ellas, adoitaban ser unha combinación entre os coñecementos e os coñecidos, ou seja, a súa bagaxe formativa e profesional e máis as redes sociales nas que podía apoiarse para poder acadar un posto de traballo. Dende logo, a inserción foi moito máis sinxela, máis fácil para aqueles que tiñan unha rede na que apoiarse, que non eran demasiado vellos para o mercado de traballo. En líneas xerais, os intelectuais, os universitarios, acadaron ao final unha acollida relativamente favorable e dispuxeron de unha serie de oportunidades para exercer a súa profesión. Inda así, un estudo pormenorizado, perfis prosopográficos, es decir, un estudo caso por caso, pode amosar que en ocasións aqueles que carecían desas redes formais ou informais nas que apoiarse, tiveron que superar atrancos considerables antes de retomar a súa vida académica no país. E ese foi, precisamente, o caso de Gumersindo Sánchez Guisande. A trayectoria... A ver que hora, bueno, moi ben, máis ou menos ben. A trayectoria deste médico é sumamente rica, non é este o lugar para explicarla polo miúdo, pero hai algunhas cousas que da súa formación e da súa vida na península que non podo evitar agora de entender mellor como foi a súa formación e a súa experiencia. Sánchez Guisande foi un prestigioso médico e anatomista e foi tamén un gran docente, cunha decidida, con unha actuación decidida no plano asistencial, na axuda aos máis desfavorecidos, con hondas inquietudes sociais, e ademais un home que, inda que, polo menos nunha etapa temprana da súa vida de carácter religioso, foi tamén un home de ideas de esquerda. Naceu en Compostela no ano 1892, era fillo de unha familia galega de boa posición, o seu pai era compostelá, a súa nai compostelana, a súa nai era de Vilagarcía de Arousa, e cursou na Universidade de Santiago cursos de grado en medicina e licenciouse no ano 15 como médico e como cirurgiano. E o ano seguinte, como era case que prescriptivo, fixo o seu doutoramento na Universidade Central de Madrid. Sendo xa médico, e ao mesmo tempo que exercía a súa profesión e dictaba aulas na Universidade de Compostela, fixo estudos de magisterio e chegou a obter o título de mestre normal. No ano 16 xa foi nomeado profesor auxiliar interino gratuito na cátedra de anatomía da Facultade de Medicina desta universidade. En 2018 recibiu a axuda da JAE, la Junta para a Ampliación de Estudios, como tantos outros, para continuar os seus estudos fora do territorio do Estado español e marchou nese ano, no ano seguinte, a formarse nos institutos anatómicos das universidades portuguesas de Oporto e Lisboa. E non sei se tamén non foi a de Coimbra, non o teño moi claro. De regreso a Galicia, no ano 20, foi encargado do servicio de cirugía infantil no Hospital Real e paralelamente exerceu a profesión de médico en forma privada, adicándose basicamente ás enfermedades infantis. E a súa compañeira nesa empresa foi nada menos que Elisa Fernández de la Vega, é dicir, a irmá de Jimena, a que fai apenas uns días homenaxearan como a figura central do ano científico galego. Foron, todos coñecen a historia, as primeiras dúas mulleres licenciadas en medicina nesta universidade. Habíanse conocido na universidade, que coido que Sánchez Guisande foi o seu profesor,
e casaronse no ano 25. Mas, a partir do ano 24, Sánchez Guisante continúa a súa carreira fora de Santiago de Compostela. Por qué? Porque nese ano obtén por oposición a cátedra de Anatomía Descriptiva Embrionaria na Universidade de Sevilla. En marcha alá, por certo, un dato de color para os que vivimos na Argentina, a persoa que el superou nesas oposicións foi o médico aragonés Pedro Ara, que andando o tempo foi o médico que fixo o embalsamamento do corpo de Eva Duarte de Perón e que prácticamente converteuse no seu guardián hasta o día en que morreu. Logo, incluso atoparonse en algún congreso na Argentina, non sei con que tipo de relación. Mas en Sevilla estivo pouco tempo. No ano 27 retorna a Santiago pedindo a excedencia voluntaria e ao cesar esa excedencia no ano 28 marcha á Universidade de Zaragoza, onde se fai cargo da cátedra de Anatomía Descriptiva e Embriología e Técnica Anatómica da Facultad de Medicina desa universidade. Universidade onde fundaría a Academia de Anatomía, donde o ano 1932 acadou o rango de decano da súa Facultade de Medicina. Sintetizando toda a súa actuación na península, baseándome sobre todo en un traballo realmente notable de una investigadora chamada María Aranza Díaz Regañón Labajo, una tese de doctoramiento fundamental sobre os médicos españoles exiliados na Argentina. Durante os seus anos de formación e exercicio da profesión en España, Sánchez Guisante desenvolveu unhas liñas de actuación máis ou menos claras, que algunas das cales continuaría na Argentina e outras irían quedando un pouco esquecidas. En primeiro lugar, exerceu a medicina en hospitais e sanatorios das localidades onde tivo a súa residencia, ámbitos aos que deben sumarse aqueles que él mismo creou, o sea, as entidades privadas que él mismo creou para, sobre todo, desenvolver a medicina dirigida á saúde dos nenos e máis ás súas nais. En segundo lugar, tivo un ámbito de actuación importantísimo nas aulas universitarias, como docente e como investigador, sendo aquí o seu principal tema o estudo da anatomía, unha disciplina na que iría acadando un reconhecimento internacional, xa que no ano 35 foi nombrado vicepresidente da Sociedade del Uso Hispanoamericana de Anatomía, con sede en Lisboa. E a estes temas, lógicamente, hai que sumar todo o relacionado coa preocupación por la enseñanza e a instrucción pública en Zaragoza, e que, ademais, vai ter unha plasmación no plano da actuación política. Por qué? Porque, impulsado por as inclinacións republicanas, por a súa preocupación por a sorte dos menos favorecidos, militou no Partido Republicano Radical Socialista, aquel que no ano 34 se fusionara co Partido Radical Demócrata para dar lugar á Unión Republicana, que a súa vez, no ano 35, vai se integrar no Frente Popular. E por aquela forza polo Partido Republicano Radical Socialista foi elegido concejal en Zaragoza en los comicios do 12 de abril que dan paso a Segunda República Española. De feito, incluso, ao parecer, Sánchez Guisante foi un das personalidades que se presentou no ayuntamento da cidade o día 13 para pedir que se deixara o povo celebrar o acontecemento sen poñer a trancas. En xulio de 36, Sánchez Guisante é un home inda novo, ten apenas 44 anos, pero xa é viúvo. A súa muller, Elisa, morrera o ano anterior a causa dunha neumonía e tiña 3 nenos, entre 10 e 7 anos, dos varóns e unha muller. Estando na capital aragonesa, foi sorprendido polo alzamento militar e rápidamente tivo que agocharse para evitar que lle dieran morte, porque circulaban noticias de que o buscaban para ultimarlo, e ali comenzou toda unha experiencia realmente sorprendente, porque seu exilio adoita ser
una historia chea de trayectorias borrosas, chea de azar. O seu periplo realmente é moi impresionante. En primeiro lugar, foi agochado por moita xente de dereita. O sea, encontrou o apoio en un canónigo da catedral, no xefe da policía da cidade, etc., etc. E logo de pasar algúns días escondido na cidade, en lugar de fuxir cara a Francia ou cara, non sei, a Vizcaya, marchou a Galicia. O sea, colleu os seus fillos e marchou a Galicia cun salvoconducto, aparentemente, que lle permitiu chegar até Santiago de Compostela e refugiarse na casa dun dos seus irmás. Os seus irmás eran xente con tendencias no oposto do arco político, eran xente de dereita, quenes o protexeron e que tamén tiveron a axuda de outra xente de dereita na cidade, porque foi o seu hermano Domingo, creo que foi o que agochou na súa casa, advirtíronlle que xa sabían que estaba ali e que tiña que marchar, que lle daban unha cantidad de horas para que o fixera e logo iban a buscarlo. Entón, Sánchez Guisande, aos poucos días, abandona Compostela, deixa ali a seus fillos. Os seus fillos quedan ao cuidado da súa avoa e da súa tía, e de feito non vai volver a velos até que pasen 12 anos na Argentina. E marcha a Vila García de Arousa. Por qué? Porque en Vila García de Arousa vivía outra hermana de Sánchez Guisande, casada con xente de dereita, con xente da familia Reboredo, que por lo que entendo, non sei con quen nos falaba, se foi contigo, Alfonso, a quen lle preguntaba, que parece que foran uns dos fundadores da Falange en Galicia. Non o teño moi claro. Pero que en calquera caso non só agocharon, sino que lle conseguiron documentación falsa coa que pudo abandonar o Estado español a través da fronteira portuguesa. E, andando o tempo, chegar a Lisboa, onde foi auxiliado por os seus colegas anatomistas portugueses, e ali, nese porto, embarcou nun navío que partiu para Buenos Aires, cidade a que chegou o día 31 de octubre do ano 36. É dicir, todo este periplo nun transcurso de apenas 2 meses. Agora, algunas preguntas. Como fixo para desembarcar en Buenos Aires se non tiña na carta de chamada? Porque Sánchez Guisande, ao parecer, non tiña nin familiares, nin coñecidos, nin ninguna rede de contención na Argentina. Segundo Díaz Regañón Labajo, que atopou a súa ficha migratoria no antigo hotel de inmigrantes de Buenos Aires, na súa ficha dicía que era un comerciante que chegaba a Argentina coa finalidade de traballar, é dicir, que é un caso de suplantación de profesión, onde él declara que chega ao país por un período de tempo curto para facer unha transacción comercial e logo marchar. Agora, máis importante aínda, por que Argentina? Por que marchou a Argentina? E aquí as cousas son curiosas porque a lenda, podríamos decir, que circula, a historia que se conta todo o tempo que eu recibín de parte de persoas directamente vinculadas a Sánchez Guisande, xente da súa familia, é que ao chegar ao peirao en Lisboa, estaban prestos a salir 3 barcos, un a Argentina, outro a México e outro a Australia, e que o primeiro en salir tiña o camiño de Buenos Aires e que por iso subiu o seu barco e viaxou ali, onde por certo coincidiu con outro exiliado galego célebre, con José Núñez Búa. Agora, a verdade é que parece un pouco improbable que a historia fora dese xeito. É bastante lógico pensar que a decisión de subir a ese barco tivera que ver con cuestións menos aleatorias e de maior peso. Ten que considerarse, dende logo, en primeiro lugar, a atracción exercida por Buenos Aires, que era a grande urbe hispanófona, foi hispanófoba noutro tempo tamén, hispanófona do sul do mundo, capaz de ofrecer oportunidades prácticamente ilimitadas. Pensen que xa daquela Buenos Aires é unha cidade que xa tiña máis de 2 millóns de habitantes, unha vida cultural riquísima, pero tamén aquí, lógicamente, tiro das cousas que no seu día xa expuxera José Manuel. Trátanse moitas veces de razóns
históricas que redimensionan las distancias. Es decir, Buenos Aires era lógicamente una ciudad que no imaginario de cualquier galego da época ficaba moito máis perto que outras cidades do mundo, incluso, podríamos decir, do destino natural dos exiliados españoles, como podría ser Francia. Es decir, que aínda que non fora a situación puntual de Sánchez Guisande, que, no, como dixen antes, non contaba, ao parecer, con familiares, ni con veciños, ni con coñecidos na Argentina, para un galego da época, Buenos Aires e Argentina era un destino natural e supoño que iso tivo que pesar na súa decisión. Unha vez chegado o país a súa situación, foi realmente moi difícil. Mais aló das historias que contan que chegou únicamente con un traxe, que non tiña máis roupa que aquela, en fin, e como tivo que facer para viaxar por la cidade, colándose, non sei se se di así en galego, pero subíndose os tranvías sen pagar o boleto, inventando historias para viaxar, en fin, unha cantidad de cousas anecdóticas. A realidade é que tiña moitas cousas en contra. Como conseguir sair adiante? Ao igual que moitos outros exiliados galegos, a antiga migración foi unha peza clave para a súa integración. Por qué? Porque atopou rapidamente axuda de moitos galegos xa radicados en Buenos Aires, podríamos mencionar algúns célebres, por exemplo, o tamén médico e tamén de Vila García Arousa, Germán Quintela Novoa. Germán Quintela Novoa, que, espero non trabucarme aquí, pero se non me lembro mal, en realidade tiña nacido en Argentina, en Trenquelauquen. Sus pais emigraron ao sul da provincia de Buenos Aires, él nacer en Trenquelauquen e logo voltar a Galicia. E, na circunstancia da Guerra Civil, ao igual que en moitos outros casos, o seu pasaporte argentino foi de moita utilidade para salvar a vida e para viaxar a Argentina e radicarse ali. Pero tamén outras persoas ligadas ao comercio, nomeadamente un dirigente galeguista de zona, Rodolfo Prada. Estas persoas botaron una man. Ao principio, Sánchez Guisande viviu nun conventillo, en realidad unha pensión, onde moraba o sobrinho dunha antigua empleada da súa familia en Compostela. Es decir, ese aparentemente o único vencello máis ou menos directo que tiña con Buenos Aires. Pero tamén atopou acollida na casa, por exemplo, de un antigo xefe de aduanas de Bilbao, tamén exiliado en Argentina, e na casa de outro vilagarcián célebre, el Pío Villaverde Rey, que fora o primeiro alcalde republicano en Vila García Arousa. De feito, non é un tema no que vou a incidir moito, porque estou máis a falar da súa trayectoria académica que da súa trayectoria como galeguista en Buenos Aires, pero formou parte dese círculo onde estaban Sebane, Villaverde Rey, etc., nucleados en torno a un restaurante que ya no existe, la Casa de la Troya, que fora de propiedades justamente del Pío Villaverde. Como outros médicos españoles exiliados, inicialmente se insertou no mercado laboral argentino en postos non universitarios. E para iso recibió novamente ayuda de algúns colegas, varios deles galegos de primeira ou segunda xeración, como o caso do xa mencionado Quintela Novoa, quen foi puntualmente o que facilitou a súa incorporación laboral na clínica do Centro Gallego de Buenos Aires. O Centro Gallego de Buenos Aires era básicamente una institución mutual, era una institución de un tamaño realmente moi grande, tiña no ano 38 xa 60.000 socios, e chegou a ter, a comenzos da década dos 60, 103.000 socios. O sea, dense unha idea da magnitude do que era esa entidade. Perdón, un dato de color, eu nací no Centro Galego no ano 72, e teño un número de socios 271.374, o que xa ten, en fin, é increíble. Cando eu era neno non se podía camiñar polo Centro Galego. Era increíble a cantidad de xente que estaba ali. Era Galicia inteira reunida nun edificio de 5 plantas.
non foi o único médico español que pasou por a institución naqueles anos. De feito, hai contabilizados por lo menos 5, algo no que sen dúbida tivo moito que ver que o médico coruñés Avelino Barrio, que daquela era secretario da Institución Cultural Española de Buenos Aires, foi tamén director dos servicios médicos do centro entre o ano 30, perdón, no decurso da década do 30 e comenzos da seguinte. Mas, lógicamente, a súa inserción non foi no plano de exercicio da medicina. Agora vimos ver por qué. Debe comenzar, él que fora decano da Facultad de Medicina da Universidade de Zaragoza, debe comenzar como un simple ayudante sanitario, es decir, una persona que transcribía historias clínicas no servicio de vías respiratorias que dirigía daquela o prestigioso médico Miguel Pastor, por certo, pai da gran hispanista Reina Pastor. E así continuou mentras preparaba a reválida do seu título de médico. Pero justamente a homologación do título era un dos primeiros atrancos con que se atopaban os profesionais exiliados para volver a exercer a súa profesión ou chegar a Argentina. Unha dificultade que no caso da Universidade de Buenos Aires, que como lles dixen, rexeitou prácticamente de plano a todos os exiliados españois, foi mayúsculo, por non decir total, entre o ano 36 e o ano 42. Por iso, supoño, é que Sánchez Guisande non se matricula na UBA, matriculouse na Universidade Nacional de La Plata, 60 km da cidade, onde tiveron que facer toda a carreira universitaria dende cero. E aínda máis, o rematar de cursar, coido que foi no ano 30, final do 38, principio do 39, as autoridades da universidade non lle querían dar o título que ademais era o habilitante para exercer a súa profesión, sino simplemente un certificado de financiación de estudos, o cal ven a mostrar outra vez, máis unha vez, as dificultades e a oposición que a xente que chegaba exiliada dende a península atopaban unas círculos que moitas veces eran bastante conservadores. Como destrabou este problema a Sánchez Guisande? Pois aquí aparece o azar. Porque, pois, estando de vacacións no verán austral do 39, nunha localidade serrana na provincia de Córdoba, por casualidade, unha persoa que estaba alojada no mesmo lugar tivo unha descompensación, chamaron a Sánchez Guisande para que lle botaran a man, inda que él, en teoría, non podía exercer a medicina, e resultou que a persoa que atendeu era o político socialista Alfredo Palacios, que tempo despois foi o rector da Universidade Nacional de La Plata. Evidentemente Palacios moveu por ali algunos fíos, algunas influencias, e iso conseguiu que a universidade lle dera de unha vez o título a Sánchez Guisande. Inmediatamente despois da reválida, Sánchez Guisande se converte en médico de planta do Centro Galego. E ali se dedica basicamente a atención infantil, e se desempeña na institución na que chegou a ser xefe da dirección médica até o ano 53. É dicir que a situación laboral vai se encarrilando contra o comezo dos anos 40, pero ademais, e aquí hai outro dato interesante, do mesmo xeito que pasara con outros médicos exiliados, a imposibilidade no curto prazo de homologar o seu título fixo que exercera tamén a medicina de xeito ilegal. É dicir, denantes de ter o título habilitante, Sánchez Guisande xa exercera a medicina. E como? Bueno, de dúas formas. En primeiro lugar, lógicamente, para poder facer isto, contaba co apoio de outros médicos peninsulares residentes no país e tamén coa axuda de institucións étnicas, basicamente dos paisanos radicados na Argentina, e apoiábase, lógicamente, na súa fama científica e social que mal que ben o precedía. Entón, foi así que no ano 37, é dicir, apenas un ano despois, ou ainda menos de chegar a Argentina, con outro exiliado célebre, co médico Antonio Baltar Domínguez, fundou din por ali unha clínica privada. Eu supoño que sería apenas un gabinete, é dicir, unha consulta,
non en Buenos Aires, en una localidad muy cercana, a la localidad de Herli, no Concello de Avellaneda. Menciono eso porque era un sitio que tenía dos condiciones muy peculiares. Primero, que era un lugar de gente de recursos muy escasos. Era una zona industrial, un arrabal, la ciudad de Buenos Aires, pero sobre todo que tenía una morea de galegos. Era una zona donde más galegos radicaronse ao mesmo tempo, como teño comentado moi gravar na miña tese. Mais ou menos quanto tempo me queda, José Manuel? 5 minutos nada máis? Vale. E ademais, tivo unha consulta en Buenos Aires nunha casa facilitada por Luis Ciudadane, novamente xunto a Antonio Baltar. De modo que, avanzando a década do 40, o sustento económico de Sánchez Guisande estaba garantizado. Ademais, xa tiña certo grado de reconocimiento, porque desde o ano 36 era membro correspondente da Sociedade Argentina de Anatomía Normal e Patológica, e tamén foi nombrado membro honorario de varios congresos de medicina, etcétera, etcétera. Pero faltaba unha cousa fundamental, faltaba a reinserción no medio académico. E aquí hai que dicir que iso, a pesar de quen se trataba, ou quizáis precisamente porque os seus colegas argentinos sabían quen era da súa valía, bueno, rexeitaron axudarlo. Non foi o caso, eso sí, que un médico uruguayo, Pedro Velou, que era profesor de anatomía na UBA e que tiña coñecido nun congreso en Sevilla no ano 26, e que o incorporou como preparador ad honorem, é dicir, gratis, sen cobrar un patagón, no Laboratorio de Investigaciones Anatómicas da Universidade de Buenos Aires, onde se desenvolveu entre o ano 43 e 46. Sin embargo, pouco tempo antes, no ano 41, tiñase producido un feito que, ao medio plazo, tivo grandes consecuencias para a vida de Sánchez Guisande e para a vida da disciplina da anatomía na Argentina. Por qué? Porque foi nomeado membro honorario da Sociedade Médico Legista de Rosario e viaxou a esa cidade onde coñeceu a un médico psiquiatra, Raimundo Bosch, profesor da Universidade Nacional del Litoral, donde impartiu Sánchez Guisande unha serie de palestras ese mesmo ano, que, por certo, era outro modo de ganarse a vida, dar palestras, conferencias, charlas, era un modo de ingresar diñeiro. E iso lévanos directamente á Universidade Nacional de Cuyo. E o primeiro que teño que dicir ao respecto é que, se ven no caso argentino, o exilio científico e intelectual español non representou para o país un antes e un despois, como foi o caso mexicano, onde boa parte do seu tecido intelectual, científico, ten que ver coa chegada dos exilados españois. A verdade é que tamén a chegada destes científicos a Argentina tivo un impacto importante en varios lugares do mundo académico vernáculo. A finais da década do 30 non existía unha universidade en Cuyo. O sea, nesa rexión do país, tan alonxada de Buenos Aires, non existían instituciones educativas de nivel universitario. Foi ao finales do ano 39 que por decreto creouse esa universidade, inicialmente únicamente con dúas facultades, Ciencias, Filosofía e Letras, ademais de unha serie de institutos e escolas que ao longo da década do 40 foron acadando a categoría de facultades. O primeiro rector da Universidade Nacional de Cuyo foi un personaxe moi interesante, Edmundo Correas, que era un abogado, historiador, deputado, ministro dos gobernos provinciais do Partido Demócrata, é dicir, un partido basicamente conservador, moi conservador, diría, e que ocupou o cargo de reitor hasta xulio do ano 43, cando debiu deixarlo, votado por as militares que tomaron o poder na Argentina co golpe de Estado do 4 de junio dese ano. Edmundo Correas era un hispanófilo conservador, pero non integrista nin católico. É moi inspirado, a súa vez, nas políticas de atracciones científicas que estaban levando adiante países como os Estados Unidos, e supo ver o impacto positivo que podía ter para a súa recién creada universidade contratar a intelectuais estranxeiros. Así foi que rapidamente trouxo a súa universidade académicos de Francia, de Bélxica, de Alemanha, de Italia, de Suiza e tamén de España. O caso máis coñecido é o de
o ya comentado Claudio Sánchez Albornoz, que llegó en diciembre de 40 para hacerse cargo da Cátedra de Historia Medieval na súa Facultade de Filosofía e Letras, e chegou certamente co apoio non só da Universidade, sino tamén da Fundación Rockefeller. Un tema que todavía queda moito por dicir e que tamén está a investigar agora mesmo a colega Miranda Lida. Sin embargo, Sánchez Albornoz foi apenas o primeiro dunha listaxe de españois que pasaron por as aulas desa universidade, o filólogo Joan Corominas, os matemáticos Julio Rey Pastore, Manuel Balanzat, e tamén Ernesto Corominas, hermano de Joan, e os médicos Joaquín Trías Puyol, Antonio Baltar, o mismo Rosino Sánchez, o vasco Justo Gárate Arreola, Fernando Más Nobles e Fernanda Monasterio Covelo. Todos eles xuntos conformaron o núcleo máis grande de españois nunha mesma universidade de Argentina, neses anos. E digo máis aínda, México foi o principal país receptor de médicos españois. Recibiron máis de 500, mas Argentina tamén recibiu un número importante, por enriba de dos 50. Agora, cando se crea a Facultade de Ciencias Médicas? Porque, por lo de agora, non temos Facultade de Medicina. Eso chega nos tempos do peronismo. Os años iniciais do peronismo foron prolíficos na creación de institucións culturais e educativas, sendo até o ano 50 máis de 13 ou 14 as facultades fundadas por ese goberno. Un fenómeno lógicamente vencellado co feito de un incremento explosivo da matrícula estudiantil, que a súa vez é unha manifestación da crecente integración social do país que rematou precisamente durante aquel período histórico para logo comenzar co ciclo recurrente de crisis argentina na que estamos no 39º capítulo máis ou menos nestes días. Por entón, ademais, as ciencias médicas reunían máis ou menos o 30% de toda a poboación estudiantil. E así foi que en decembro de 50 nacera a Facultade de Ciencias Médicas, que tivo o significativo nome de Tomás Perón, que era un médico do século XIX que casualmente tiña o mesmo nome do presidente dese momento. O ano seguinte xa comenzaron a dictarse materias na Facultade de Medicina, nomeadamente Anatomía Normal, Histoloxía e Historia da Medicina. A Universidade de Cuyo era unha universidade de plena expansión e continuaba daquela con esa política de atracción de recoñecidas figuras de prestigio internacional e nacional. Por iso, os primeiros profesores da súa carreira de medicina foron contratados en Buenos Aires, en España, en Italia, en Portugal e máis en Polonia. E esas persoas ocuparonse de organizar as cátedras de ciencias básicas, primeiro, e logo as clínicas máis adiante, a medida que se sucedían os cursos, foron abríndose novas cátedras e completándose o corpo docente con incorporación do chamado concurso de novos profesionais. A calidade da formación impartida por esta clase é algo comentado por moita xente. Eu incluso cheguei a entrevistar a personalidades que foron alumnos de Sánchez Guisande. Estou a pensar no actual xefe da cátedra de anatomía patolóxica da universidade, que é fillo do discípulo directo de Sánchez Guisande, pero tamén dúas persoas moi interesantes como son un neurocirurgiano argentino chamado Daniel Nijenson, que é profesor emérito da Universidade de Yale, e máis unha inmunóloga, Hildur Bleitman, de longa trayectoria en Gran Bretaña, en Francia, en Suiza. Por certo, con un escoito dos apelidos, eu non podo deixar de pensar no mosaico argentino, no? Nijenson, Bleitman, en fin, La Falla, etc. E por que tiña tan grande calidade? Bueno, era, en certo modo, non só se trataba da influencia e da calidade do corpo de profesores, e máis do seu régimen de dedicación exclusiva para a formación de investigadores e profesionais, sino tamén que era, en certo modo, unha facultade elitista. Por qué? Porque admitía unha cantidad limitada de estudantes, non tiña ingreso irrestricto, sino que se entraba por un examen de ingreso moi riguroso, tiña unha boa cantidad de recursos, porque non solamente contaba con fondos do Estado Nacional, sino que tamén recibía fondos da Fundación Rockefeller e outras institucións nacionais e estranxeiras, e demandaba, ademais, un ano de internado rotatorio hospitalario obligatorio para facer as prácticas de medicina, que daba como saldo unha cantidad reducida
de egresados, pero de excelente formación, o que fillo o decir de algunos, a mellor facultad de medicina do país naqueles tempos. Sánchez Guisande se incorpora no ano 53. O seu primeiro contrato de ese ano, e como chega a ser contratado? Bueno, dende finais do ano 51, era membro do Consello Consultivo da Facultade, un discípulo daquel Raimundo Bosch, do que falara fai algúns minutos. Un médico forense mendocino, Jaime Vallés, que foi un dos organizadores da facultade e que ao pouco foi nombrado delegado interventor, é dicir, decano da facultade, e contactou a Sánchez Guisande para invitarlo a ocupar as cátedras de anatomía normal a partir do ano 53. É curioso o feito de que Sánchez Guisande chegara a esa facultade hasta certo tempo, en certo modo, porque tamén era unha facultade que se caracterizaba por ter autoridades ideológicamente moi afines ao franquismo e ao catolicismo hispanófilo. De feito, a universidade chegou a ter tamén unha cátedra de estudios hispánicos. Sánchez Guisande permaneceu ali dende o ano 53 hasta prácticamente rematar a súa vida, é dicir, dende o ano 53 ao ano 66 foi profesor extraordinario contratado na cátedra de anatomía normal, e foi profesor emérito desa mesma cátedra dende o 68 até o 73, e tamén foi, ao longo de 20 anos, o director do Instituto de Anatomía e máis do Departamento de Morfoloxía da facultade. Además de ser profesor de Historia da Medicina, unha disciplina particularmente cara a él, pola que editou un libro bastante coñecido na Argentina, de Historia da Medicina, editado no ano 45, e reeditado no ano 63, agora co concurso dos seus fillos. A pesar de ser contratado en tempos de Perón, Sánchez Guisande non tuvo ninguna dificultade para organizar a universidade despois do golpe de Estado de setembro do 55 que derrubou a Perón e que tivo como consecuencia que os militares e os apoios civiles interviran a facultade para incluso pechala e depurar o seu personal. Sánchez Guisande non só permaneceu na facultade, sino que incluso chegou a ser por un breve período de tempo, no ano 57, o seu decano interino. O seu contrato especificaba que tiña que dedicarse a tempo completo á cátedra de formación de discípulos. E, de feito, todos os testimonios que teño de él como un maestro a tempo completo refieren incluso que prácticamente vivía na súa cátedra, que estaba ubicada en un lugar tan simpático como a mesma morgue do Hospital Central de Mendoza. E ali continuou traballando, dando aulas e tomando exámenes ata o ano 73, cando sumaba xa 79 anos. E vou rematando antes de que me botedes a patadas. Que dicir da súa trayectoria en Argentina? Sánchez Guisande foi, sen dúbida, moi relevante para que esa universidade se convertera no campo das ciencias médicas unha das máis importantes da Argentina, pero ademais foi a alma mater da anatomía en Mendoza, onde realizou unha labor moi eficaz como formador de discípulos, ao punto de que actualmente as instalacións da Cátedra de Anatomía Normal e máis o Museo de Anatomía da Universidade, que leva o seu nome, ten diante un busto del onde di de maneira enfática maestro de enseñanza e de vida. Dá conta, ademais, da súa relevancia na disciplina o feito de que fuera nombrado no ano 69 membro honorario correspondente da Academia Nacional de Medicina da Argentina e foi, por certo, un dos únicos dous médicos españoles exiliados na Argentina que acadou ese honor. Morreu no ano 76, sin voltar nunca a Galicia, ni a España, inda que durante a década dos 50 tiña recibido de parte do goberno español e a través do seu hermano José, por entón un importante magistrado, o ofrecemento de voltar a esta terra e que lle fora restituída a súa cátedra en Zaragoza, algo que rexeitou debido a sus conviccións republicanas. Unha última palabra, non dixen nada acerca da súa trayectoria como galeguista argentina, pero como de feito pode dar boa conta o profesor Núñez Seixas aquí, foi un personaxe central, por exemplo, na creación do Fogar Galego para Ancianos en Bos Aires, no ano 42, foi tamén o médico de Castelao, e foi que nos asistiran
no decurso a enfermedade que lo levou a morte, e foi tamén, xunto co seu fillo Wenceslao, o encargado de preparar o corpo de Castelao para o seu longo velatorio da Catedral Argentina, onde tamén fixo un panexírico por conta do goberno da República no exilio. Perdoade se me extendín demais, pero a vida de Sánchez Guisante, a verdade é que é casi un diría de novela, hai tantos aspectos en que se puede mergullar que é moi difícil sintetizar. Moitas gracias por a súa atención. Exposición sobre la vida y la trayectoria nacional y como exilado de Moisés Sánchez Guisante, que penso que está lleno de suxestións. Eu, sinceramente, antes de escoitarte, non pensei que podería dar para tanto esa biografía. Esa gran historia da ciencia. Ben, temos tempo, algo de tempo de Sánchez para o coloquio. Se hai alguna pregunta, aclaración, comentario. Porque o que faría levou unos por xeografías tan exóticas que quizás todo el mundo coñece, pero que non todo el mundo está familiarizado. Aquí tenemos unha pregunta. Sí. Que era dentro da masonería, que formou parte dunha loxa Antonín Faracal, no Liceo do Caralho. Antonín Faracal. Sí, teño esa referencia, pero non en algo no que non pude averiguar moito. Que non hai... sobre eso que era unha forma de... Pois non foi o único, de feito moitos exiliados... Sí, de feito moitos exiliados galegos formaban parte da masonería, se non me lembro mal, de esas mesmas loxas formaban parte Sebane, Pío Villaverde, pode ser? Case todos os republicanos case todos. Parte de loxas masónicas, pero iso non ten máis... Unha relevancia moi secundaria, porque outra cosa bonito que se fixo da masonería por los antiliberales. Pero en esta altura ser la masonería era casi ser como miembro de un club de padres. Quiero decir, era un ámbito de sociabilidad de que podía favorecer ciertos contactos, sí. Que eso sí que pienso que es significativo, porque eso quiere decir que también por ahí hay una red que podía aprovechar, pero bueno, no me extrañaría, que es bastante probable que fuese así. Es que yo recuerdo, por ejemplo, los libertadores así de América, por ejemplo, Simón Bolívar, todos ellos, andaban en una misma línea, ¿entiendes? Parece que eran participar también en este tipo de grupo. Sí, sí, pero por influencia francesa. Sí, claro. Sí, por eso digo, Francisco de Miranda, todos ellos, claro. Sí, pero era una curiosidad. Sí, no, pero... Bueno, no topei nada que fuera en ese senso relevante, por eso no tiré por ahí tampoco. ¿Alguna pregunta más? Se nos vamos eso. No, preguntá de vos, por favor, porque si pregunta algo va a ser difícil. No, a mí lo que me impresiona, por ejemplo, una mujer, ¿verdad? Que él fue más una de las primeras médicos, ¿verdad? Sí, así es. De Galicia. Elisa, esto es importante. No, sen dúbida, Elisa foi a súa compañera en moitas empresas, tanto en Santiago como en outras cidades na que vivira. Por desgracia, morreu moi nova. Sí, se le fixeron máis homenaxes a parte da placa na súa casa ali en Avenida das Xois, o Concello de Santiago que fixo unha homenaxe. Pois sabes que eu non teño novas diso, entendo sí que, xa che digo, en Mendoza ten adicado o Museo da Anatomía da Universidade, existira, non sei se ainda existe, una cátedra iberoamericana de Marcelo Sánchez Guisante, sufragada entre la Universidad Nacional de Cuyo, a Universidad de Mendoza, que é unha universidade privada desa cidade, e máis a Universidade de Zaragoza, que daba premios a estudantes, en fin, ese tipo de cosas, pero agora mesmo non sei en qué situación está. Porque, perdón, es que sin decirlo, esto es apenas una cosa preliminar, estoy mergullando no tema de Sánchez Guisante, ainda queda moitísimo por averiguar.
Sí. Me preguntaba sobre todo respecto a las fuentes empleadas a la hora de reconstruir la biografía de esta persona. Bueno, yo la verdad que no conocimientos, mi desconocimientos absolutos sobre su figura. Y pues, ¿qué tipo de fuentes y testimonios has empleado a la hora de reconstruir su biografía? Bueno, nombraste, que me parece interesante, me parece que dijiste un momento que contactaste con familiares suyos. Sí. Y, bueno, pues, ¿qué fuentes empleáis? ¿Qué utilidad ha dado? Ben, lógicamente primeiro tirei da bibliografía secundaria existente, que non é moita, pero existe, ten bastante calidade, feita tanto en Argentina como, por exemplo, un pequeno libro editado nun pobo moi pequeno de Aragón, Almonacid de la Sierra, donde Sánchez Guisande fixo unha tarefa social tan importante que o povo quedou moi agradecido, non sei se incluso unha placa ali, xusto Alfonso me preguntaba por las homenaxes. Na Universidade da Sierra está moi reconocido e a xente daquele lugar fixo un pequeno libro justamente chamado Conversión de Sánchez Guisande, Maestro de Enseñanza de Vida. Por certo, fai non moito tempo o seu cuadro foi restituído nese sector da facultad onde están todos os decanos, era o único que faltaba dende o tempo da dictadura. E basicamente a información ven de os legajos universitarios, tanto en Santiago como en Zaragoza, como en Mendoza. É certo que agora mesmo é un pouco difícil achegarse a eles, porque, bueno, en Argentina, por exemplo, seguimos con todo pechado, pero, bueno, una investigadora da Universidade Nacional de Cuyo, María Celina Fares, fíxome o favor de achegarme algunas cousas, e, sobre todo, claro, está, ainda que pareza mentira, a posibilidade de botar man das fontes orais, porque o fillo de dous dos fillos de Sánchez Guisande ainda viven, o Wenceslao, ademais, que é aquel con el que eu falara 3 veces xa, a primeira vez no ano 2004, cando daquele o proxecto Nome e Voces me encomendara a facer algunhas investigación sobre a represión e o exilio alá na Argentina. Este home que ten agora mesmo 93 anos, que está moi lúcido, que foi tamén un médico moi importante no Centro Galego, e que ademais traballou moito co pai ata que aquel marchaba a Mendoza. Bueno, é unha fonte moi importante, inda que, como sempre, as fontes orais teñen as súas ventallas e teñen os seus problemas. É dicir, a fonte oral ten que ser contrastada todo o tempo con outro tipo de documentos, porque senón, ás veces quedas prisioneiro das historias que cada quen construye respecto dun personaxe, non? Entón, eso notase moito cando de pronto ti fas preguntas que non forma parte da historia que se foi armando de cara a unha determinada persoa. Entón, eso descoloca ás veces ao entrevistado, pero, bueno, ali, certamente, cando non hai respostas, tamén hai, sen dúbida, temas e novas preguntas. No, o fillo vive en Buenos Aires. O fillo foi, non fai moito tempo, médico do Centro Galego de Buenos Aires, un médico inmunólogo moi recoñecido, e ainda en Mendoza vive a filla, Elisa, que fora aquela con la que él vivira tantos anos en Mendoza. Pensade que no ano 53, ata que morre no 76, él estivo todo o tempo alá. Tiña un tercer fillo, Luciano, pero xa finou. Así que, basicamente, esas son por ahora as fontes, porque, bueno, non sei, supoño que se un día fora a sede do Fogar Galego para Ancianos, sexa en Doncelar ou sexa en Buenos Aires, supoño que algún papéis da directiva, ademais, falaríame tamén do seu rol como fundador, pero... Arquivo privado de él no quedou. Arquivo privado de él, bueno, justamente estou a procura de iso, porque teño contacto unha persoa que vive coa filla, que é a que se queda algo
ten que te lo vela, porque en Buenos Aires no hay prácticamente nada. O sea que, claro, hay que ir a Mendoza. Pero bueno, ya iré. Sí, mire, un par de cuestiones que, bueno, parece fascinante ver cómo a través da biografía de Sánchez Guisande podemos aplicar moito o que sabemos sobre cales eran as oportunidades dos exilados, as fronteiras entre exilio e migración, esa interdependencia de redes persoais, profesionais, obviamente aí profesional reconhecido como él, María todos os atrancos, pois tiña certas vantaxes, utilizaba ese capital de coñecidos coñecementos, pero tamén botar man de correligionarios, de paisanos, obviamente aquí a Sánchez Guisande tiña algunha vantaxe engadida, era un republicano, pero era de Unión Republicana. A Unión Republicana era un republicano bastante de oro, e decir así, que de feito, bueno, ainda que él era da facción, se quede un pouco máis esquerdista, o sea que viña o Partido Republicano Radical Socialista, pero en todo caso, non só iso, senón que tamén as súas conexións familiares, ainda que se me comentaban, José Carlos, que algún dos seus irmãos tamén foi concelleiro, Compostela, Así es. durante o franquismo, en fin, iso sí que lle fornecía certo paraulas. Iso tamén explica que tomase esa decisión aparentemente ilóxica de ir de Zaragoza a Compostela. Non sei que tiene unha familia que podía conocer. Sendo de Unión Republicana, tiña menos que temer que se fose do Partido Galeguista, que se fose da CNT ou se fose do PSOE. E que de algún xeito tamén ese perfil roso, pero non tanto, que tamén podía axudar. Ainda que a Argentina peronista, bueno, sabemos que tamén a pre-peronista, pero despois a peronista, tanto afectaba a uns como a outros. Porque había esas titulares o feito de que o mesmo aceptaba ou o mesmo acollía enxeñeiros aeronáuticos nazis, situados así como republicanos españoles, e que funcionaban redes, e que en migracións en exteriores había criterios diferentes, etc. Esas rivalidades que están que xa foron en parte estudadas. Mientras no interviene en la vida política del país, podían hacer lo que quisieran. Exactamente. Él asignó un contrato justamente en ese senso. Bueno, moitas veces non facía falta de asignar contratos, de instinto de conservación. ¿No? A verdad que o dato de que Quintela Novo nacer en Trenquelauque, coñecido polo seu doce de leite, a verdad que me era absolutamente... Ah, sí. Sí. Eran absolutamente descoñecido, pero máis deses exilados que no fondo grazas a nacer en Buenos Aires. Pero, claro, como chega ele a Lisboa? Esa sería a miña primeira pregunta. Non sabe. Adoita ser un capítulo pouco coñecido, tampouco non sabemos como Seoane chega a Lisboa, por exemplo. O tema dos papéis que precisa para ir de Lisboa a Buenos Aires. Pero todas estas redes das que me falas igual facilitaron que lle chegasen papéis falsos. Ou alguna identidade falsa. Es una posibilidad. Ou quizás apoyou nas redes que montaran os cuáqueros. Entiendo también que mientras estaba en Lisboa todavía estaba como embajador Sánchez Albornoz. Ou simplemente Sánchez Albornoz digo que mamado. Probablemente non de papéis falsos, é dicir, a historia obviamente do barco, o primeiro barco que era así. As típicas historias de consumo familiar que se contan e que despois permanece como mitos. Pero sí que é interesante porque hai moitas veces o azar cruzase. É dicir, a mí, o que se encontre con Alfredo Palacios, Es increíble. Increíble. Ademais, que non aumentaches, pero como ben sabes, Alfredo Palacios tiña toda unha serie de elos, de vencellos, persoais coa colectividade galega que veñan de atrás. Pues no, eso no sabía. Sí, nos anos 20, por exemplo, Alfredo Palacios, que fora, se estivera na Federación de Sociedades Galegas, él tiña algún tipo de vencello, aunque que non era de orixe galega, él tiña algún tipo de vencello con Ponte Areas. De algún compañeiro, ou simplemente porque había moitos montareáns que eran do Partido Socialista, e que por aí él tiña algún tipo de... Simplemente lo investigues, pero... Sí, claro, que se encontre con Palacios, que xa naquela era moi grande, digamos, ¿no? Pero que se encontre con Palacios que fora un decidido defensor da República, como previamente fora dos que continuou oposición á ditadura de Primo de Rivera, dos ambientes opostos á ditadura de Primo de Rivera na colectividade galega. Eu creo que é doblemente significativo.
porque para Palacio ser Gamaihuela es ser un republicano Gamaihuela, o una carta de presentación de llegado. Y además dice, no me trabuco, atópanse en la propiedad de un galego allí en Córdoba. Exactamente. Quiero decir que son casualidades, pero no son tantas casualidades, porque eso también quiere decir que iría veranear a un lugar como era la Sierra, a que tampoco nos iba todo el mundo, es decir, se ha conseguido. Hombre, me parece muy interesante porque también obliga a repensar ese mecanismo de integración, esa suerte de resistencias corporativas, que no sé si serían tanto políticas como sinceramente corporativas. Que habría que pensar. De feito, Ahora serán estes a quitarnos o traballo. de feito que pensa Pablo Bufinder, que eran básicamente corporativas. Lo que tamén te sinalaría en que da mesma maneira que efectivamente a existía todo ese fluido intercambio, que había tamén profesionais argentinos que venían pasar tempadas aquí. Sí. ¿No? Que un dos que estaba pensando, por exemplo, un caso do lingüista Ángel Rosenblatt, que no 36 está de bolseiro en Centro de Estudios Históricos en Collo a Guerra, e que tengo oportunidade de apoiar, facer moitos favores, que despois cando volvo a Argentina, pues se convierte en un puntal de apoio tamén no método republicano necesitado, o sea, que el mesmo se ten que ir. Es decir, había, digamos, relacións a dúas bandas. E iso, quizáis, no caso dos médicos, debería que verse, non había tamén algún médico argentino, en que non tivese ninguna relación, pues el de galega, de española, que, sinceramente, previamente estivera en Zaragoza. No, por eso digo que son ese tipo de vencellos, de favores, de que non sempre aparecen nos papéis, e que por son difíciles de seguir, e como, xa que me tache o feito de que Sánchez Guisande foi o que tratou a Castelao en su momento terminal, seguimos sen saber, no fondo, por que Castelao acaba na Argentina, como conseguir a colectividade facer o favor, conseguir meter as reticencias que hai. Parece ser que en parte foi un dando a un par de políticos. Pero, claro, eso non é importante documentar. Pero bueno, simplemente son comentarios, non son preguntas, pero creo que precisamente estudos micro como este nos poden deitar moita luz sobre estes itinerarios do exilio. Incluso, aquí pode seguir unha biografía, se chegas a xuntar bastante material, bastante interesante. Vamos a verlo. Bueno, si hay algún... Bueno, pues, si no hay más preguntas, muchas gracias por esas salidas. No, gracias. El día 5 de noviembre tenemos el fin de semana de Lisbona con el profesor Costís Cornetis de la Universidad Autónoma de Madrid. Gracias a usted por la atención y de verdad es una honra estar hoy hablando aquí. Bueno, se acabó. Bueno, a tu radio es más informada.